aquí en Silleda, pero que logo tivo que emigrar a Bos Aires xunto cos seus pais. Pero mira como tira a terriña. Volveu fai uns anos e xera famoso polas súas obras. É certo! E mira como que fixo exposicións alrededor do mundo. Mesmo viviu en París, onde coñeceu a ese famoso Picasso. Polo que as súas obras están influenciadas da pintura francesa. Sí, e dis que pertence á xeración dos renovadores da pintura galega e convértese no precursor da arte abstracta en Galicia. E as súas pinturas trataban pois do campo. Seguro que nos ten dibuixado a nós. ¡Segurísimo! Pero mirad o que pon aquí, xa morreu.